Atopámonos no baluarte de Santa Trega, que recibe o mesmo nome que o monte cara ao que está orientado. No centro do baluarte poden verse sobre o chan restos das garitas. A historia do forte de Santa Cruz non remata coa sinatura da Paz de Lisboa en 1668. O 5 de febreiro de 1809, os franceses conquistan a Guarda baixo mando do xeral Merlé. Ese dominio dura ata o 19 de marzo de 1809, cando os franceses abandonan a Guarda derrotados por tropas galego-portuguesas. A partires de 1860, o castelo pasa a mans privadas ao ser subastado públicamente polo Estado español. Don Ángel González Sobrino, un dos novos propietarios, realiza obras de restauración e modernización e habilita sectores para cultivos agrícolas, incluindo o eucaliptal. Nesta época tamén se funda unha fábrica de embutidos no recinto da fortificación. Logo, a comezos do século XX, don Juan Antonio Lomba Álvarez instala aquí unha fábrica de cerámica baixo o nome de la Santa Cruz. Pode agora seguir avanzando mentres continúa escoitando. Recomendamos que vaya polo camiño pegado ao muro por enriba da Porta da Vila, ata chegar ao seguinte panel co derradeiro punto da audioguía. Recordamos tamén que durante a ditadura de Primo de Rivera, de 1923 a 1930, usáronse as instalacións do castelo para reunións da organización política Unión Patriótica. Finalmente, tras a recuperación da titularidade por parte do Concello da Guarda, leváronse a cabo unha serie de intervencións de restauración e conservación, xa dende o ano 2005, como a reposición de tramos de lenzo, a limpeza de vexetación ou o comezo da construción das edificacións para o futuro centro de interpretación das fortalezas transfronteirizas. Así, ata a imaxe que hoxe vemos e podemos desfrutar.